Moi boa tarde, benvidas e benvidos a este acto de recoñecemento ás mellores e os mellores estudantes de formación profesional de Galicia. Parabéns a todas e a todos os que estades hoxe aquí, parabéns tamén ás familias, ás amizades que acompañades e, por suposto, parabéns tamén a profesoras e profesores que sementastes coñecemento, esforzo e ilusión ao longo do camiño destas mozas e mozos. Porque os logros que hoxe celebramos non son só o resultado do mérito individual, senón tamén da guía, do apoio e da confianza de quen soubo ver o mellor en cada estudante e axudou a facelo florecer. Permítanme que lles presente a quen me acompaña pois aquí no escenario, Ana Cabana Iglesia, vicerreitora de Cultura, Lingua e Patrimonio, Marcelo Maneiro, vicerreitor de Innovación e Transferencia do Coñecemento, Roberto Vande Ramudo, vicerreitor de Coordinación do Campus de Lugo, María Reigosa Castro, concelleira non adscrita do Concello de Lugo, e ao meu carón, José Alberto Díaz de Castro, secretario xeral de Universidades. De quen lles fala, Rosa Crujeiras, reitora da Universidade de Santiago de Compostela. Imos a comezar, primeiro agradecendo á Facultade de Veterinaria que nos acolle aquí hoxe. Para nós, como vos dicía, é un placer recibirvos neste acto que recoñece o esforzo e o talento do futuro da nosa sociedade, que recoñece tamén o traballo de profesoras e profesores e que celebra o valor de quen aprende, de quen ensina, de quen acompaña, porque ningún éxito se construe en solitario. Hoxe recoñecemos a 227 estudantes de 54 centros de toda Galicia. Temos a fortuna de compartir este momento con 132 deles acompañados por máis de 300 familiares e persoas achegadas. Eu creo que esta diversidade de procedencia, de perfis, é tamén unha mostra da forza e da calidade da formación profesional aquí en Galicia. Imos a comezar coa rolda de intervencións. Ten a palabra Noé Costolla López, estudante do IES Francisco da Viñarrei de Monforte de Lemos en representación do estudantado. Boa tarde. Señora reitora, autoridades e institucións, profesorado, familias, compañeiros e compañeiras. É unha enorme honra para min poder tomar a palabra en nome de todo o alumnado que hoxe recibe este recoñecemento aos mellores expedientes de formación profesional de Galicia. Antes de nada, gustaríame felicitar a todos os alumnos e alumnas procedentes de diferentes centros de FP galegos, cos que vou a compartir este momento. Este premio leva os nosos nomes, pero detrás del hai moito máis que unhas simples calificacións. Hai horas de estudo, múltiples traballos, nervios antes dun examen, momentos nos que as cousas non saían como esperábamos, e tamén a satisfacción de comprobar que o esforzo acaba dando os seus froitos. Se hoxe estamos aquí é porque, nalgún momento, decidimos apostar pola formación profesional. Unha decisión que probablemente tomamos por motivos diferentes, pero que acabou por levarnos a todos a un mesmo lugar. A descubrir unha forma de aprender que nos permitiu medrar non só como futuros profesionais, senón que como algo que é máis importante, como persoas. A formación profesional ensinounos que o talento pode adoptar moitas formas e que non existe un único camiño cara ao éxito. Xa que para moitos de nós, a FP foi a oportunidade de converter a nosa vocación nun proxecto de vida. Para outros foi a porta de entrada a novas metas académicas ou profesionais. Pero creo que todos coincidiremos en que esta etapa foi unha experiencia que nos achegou á realidade do mundo laboral, permitíndonos experimentar, crear, aprender facendo e comprender a importancia do noso traballo na sociedade. Ao longo destes anos, a formación profesional permitiunos descubrir fortalezas que, en moitos casos, nin nós mesmos coñecíamos. A combinación de aprendizaxe,
Práctica e contacto coa realidade profesional axudounos a medrar, a asumir responsabilidades e a afrontar novos desafíos nun mundo que está en constante cambio e sempre con maior seguridade e madurez. Nun momento no que as empresas están a demandar profesionais cada vez máis calificados, a formación profesional demostra cada día o seu enorme valor, xa que implica unha formación moderna, práctica e conectada coa realidade. Proporciónanos coñecementos, habilidades e experiencia e ofrécenos a oportunidade de desenvolver o noso potencial e construir o noso propio proxecto de vida. Antes de rematar, gustaríame expresar o meu agradecemento ás persoas que fixeron posible que chegásemos aquí, ás nosas familias, por estar sempre ao noso lado, por apoiarnos e por celebrar cada pequeno logro como se fose propio. O profesorado, pola súa dedicación, confianza e compromiso coa nosa formación. Grazas de verdad por acompañarnos neste camiño e por facer que a aprendizaxe foise máis alá das aulas. Os nosos compañeros e compañeiras, porque ningún de nós dos que estamos aquí percorreu este camiño solitario. Permitídeme tamén facer unha referencia ao meu instituto, IES da Viñarrei, de Monforte de Lemos, o centro onde me formei desde que tiña 12 anos, e a todas esas persoas que o integran polo seu compromiso coa educación e co alumnado. Hoxe recibimos un premio polos resultados acadados, pero o verdadeiro valor deste acto vai moito máis alá dos recoñecementos individuais, porque permite celebrar o esforzo, a constancia e o compromiso de centos de estudantes que apostan cada ano pola formación profesional. E, ao mesmo tempo, contribuye a poñer en valor unha formación que crea oportunidades, abre horizontes e transforma ilusións en proxectos e proxectos en realidades. Parabéns a todos e a todas os premiados e moitas grazas. Moitas grazas, Noé. Ten agora a palabra dona Adelaida Sá Sarria, directora do Centro de Formación Profesional A Carballeira Marcos Valcárcel de Ourense. Reitora da Universidade de Santiago de Compostela, vicerreitora e vicerrectores, personalidades, administración, autoridades, alumnado en mayúsculas, profesorado en mayúsculas, familias lo más grande y el resto de los acompañantes. Muy buenas tardes a todas y a todos. Como directora del Centro Integrado de Formación Profesional A Carballeira Marcos Valcárcel, es para mí un honor formar parte de este equipo que está hoy aquí representando toda la formación profesional de Galicia, un día muy señalado y muy simbólico de reconocimiento hacia ese alumnado con unos expedientes académicos brillantes y que además han decidido dar el salto, dar un paso más en su formación y continuar sus estudios en la universidad. Muchísimas gracias a la organización por invitarme a esta xuntanza que celebraremos todas y todos juntos. Como decía una de las grandes investigadoras y científicas de nuestro país, Margarita Salas, permitidme que lea literalmente, el aprendizaje continuo y la formación son los pilares fundamentales para una sociedad libre y desarrollada. Parabéns ás alumnas e os alumnos que hoxe estades aquí presentes polos logros acadados. Sodes o mellor exemplo a seguir para as novas xeracións de estudiantes, poñendo en evidencia unha vez máis que a cultura do esforzo, da perseveranza, da ilusión, do pensamento crítico e da confianza no sistema educativo son os eixes principais para medrar como persoas
e tamén para dar resposta ás necesidades sociais que están en constante evolución. Cando comenzachedes a formación profesional nun determinado ciclo formativo, tiñades claro que o voso reto era formarvos, medrando como persoas profesionais nun ámbito concreto. O que para vos foi un reto, para o profesorado de formación profesional, converteuse nunha responsabilidade, unha viaxe para percorrer xuntos e xuntas, descubrindo e traballando co voso potencial e talento. Esa etapa vivida vos aportou experiencia, madurez, coñecemento, cualificación profesional, amizades e un longo etcétera. Grazas, moitas grazas, por confiar na formación profesional como espacio formativa. Grazas porque ao longo destes anos aportáchedes á comunidade educativa frescura, paixón e dinamismo, espírito crítico, compromiso, dedicación e respeto, co obxectivo de apostar con firmeza polo voso futuro e compartir connosco o día a día, o que nos permitiu formar parte das vosas vidas. Profesoras e profesores, sabedes que sodes un piar fundamental no crecemento personal e profesional do alumnado. Moitísimas grazas por estar aí acompañando incansablemente a mozas e mozos que confiaron en nós para formarse, dedicándolles tempo dentro e fora das aulas, motivando, apoiando, orientando, titorizando e valorando a súa traxectoria formativa. Si falamos de recoñecer talento e logros acadados polo alumnado, as familias sodes o apoio incondicional, acompañando as vosas fillas e os vosos fillos nesta carreira de fondo que é a vida e animándoos para que os seus soños convértanse en realidade. Mirade, o camiño máis curto entre dos puntos é a liña recta, pero as persoas que o percorren en zigzag ven moita máis paisaxe, polo que viven máis experiencias que enriquecen o seu saber, o seu pensar e o seu facer. De aí a relevancia que ten o programa A Ponte entre o ensino medio e a Universidade de Santiago de Compostela, que favorece que alumnado que cursou estudos en ciclos superiores e en másteres de formación profesional poidan continuar estudos universitarios para adquirir novas competencias profesionais e tamén aportar ao ensino universitario a súa experiencia formativa anterior. Hai que dicir tamén que estas opcións formativas son bidireccionais, xa que anualmente temos alumnados en ciclos superiores e en másteres de formación profesional que cursaron estudos universitarios coa finalidade de acadar unha nova cualificación profesional baseada nunha formación práctica, actualizada e deseñada para dar cobertura ás necesidades reais dos entornos produtivos e, en xeral, a sociedade. Permitídeme que faga aquí un paréntesis ou un apunte para destacar dun xeito especial o papel que ten a universidade na formación de todo o alumnado en xeral e do alumnado de formación profesional en particular. Apóstase moi forte, e agradecemos á Universidade e a súa rectora que está aquí hoxe connosco, aposta firme e con convicción para que a formación sexa ao longo de toda a vida e para que as persoas que queiran seguir apostando por medrar por dentro e por fora teñan unha vía tan amplia e tan diversa como é a universidade. Volvendo aos alumnos e ás alumnas, non sei se tivechedes a ocasión de coincidir con Anxo Carracedo, que en moitas ocasións nas súas charlas dille aos alumnos: buscade o voso camiño, sen medo a cambiar.
E para que ese cambio sexa posible, agradecemos e animamos aos representantes das administracións públicas para que se continúe na liña de potenciar un ensino público de calidade. E, como dicía Nelson Mandela, investir en educación é investir no futuro da sociedade. Como representante dos Centros de Formación Profesional de Galicia, dicirvos que é para nós un orgullo ter estudantes tan brillantes e comprometidos como vos. E queremos desexarvos moito éxito, tanto a nivel personal como a nivel profesional. O presente e o futuro desta nosa terra e deste país está nas vosas mans. Seguide medrando con convicción, ilusión, compromiso, curiosidade e moita pasión. De novo, parabéns e moitísimas grazas. Moitas grazas, Adelaida. Moitas grazas novamente a todas as profesoras e os profesores que hoxe tamén estades aquí. A continuación, dona Diana Fernández Méndez, delegada da Reitora para Asuntos de Ensino Medio e coordinadora do programa Ponte, vai a realizar dende o atril o chamamento para a entrega de diplomas. A entrega de diplomas, pois, os faremos os membros que estamos aquí no escenario. Diana. Grazas. Bueno, agora é o voso momento, entón ireivos nomeando en quendas de 6, iredes subindo por estas escaleiras en fronte do atril e colocándovos, mantendo a orde, por favor, a carón das autoridades para recibir os vosos diplomas. Logo do posado para a foto, baixaredes polas escaleiras da outra beira do escenario. E aquelas familiares e compañeiros que vades a recoller diplomas de xente que hoxe finalmente non puido estar, por favor, estade atentos a cando sean nomeados para subir tamén a recoller o correspondente diploma. Entón, imos comezar pola provincia da Coruña. Do Centro de Formación e Experimentación Agroforestal de Sergude temos a Carlota Cantos González. Os chamamentos van ser de 6 en 6, entón pediríamos que aplaudimos ao final, porque senón igual nos pasamos toda a tarde aplaudindo, vale? Entón, continuamos. Do Centro de Formación Profesional Ángel Casal Monte Alto temos Ariadna del Valle Delgado González, Daniela María Fraga Muiño, Candela García Figueira, Santiago Gutiérrez Anllo e Nerea Moreiras López. Aquí. Continuamos co Ángel Casal. Candela Pardo López, Lara Paz Maciñeiras, Lucía Pereiro Garea, Ana Pérez Morgade, Manuela Regades Pardavila e Germán Rey Aguiar. E tamén do Ángel Casal, Marta Suárez Insua e Uxía Trincado Pinto. Do Centro de Formación Profesional Compostela, Alejandra Durán Padín e Sara González Castro. E do Centro de Formación Profesional Leixa, Celia Casal Vargas e Sergio González Fontecova.
Tamén da Leixa, Antía Meizoso Domingo. Do Centro de Formación Profesional Someso, María Vilamajo Loriente. Do CPR Castelao, Nadia Folgueira Fente e Ana Lemos Garaboa. E do CPR Cesforén Formación, Aitana Aguilar Saélices e Antía Lema Castiñeira. Tamén de Cesforén, Carlos Matos Fraga, Kenberlín Osorio Bonilla, Iria Reboredo Villares. De CPR Cesuga, Nicolás Ribeira Ramos. E de CPR EF Educación Sanitaria, Inés Figueiras Vígara e Carla Rodríguez Carnero. Tamén de EF Educación Sanitaria, Ignacio Seijo Olveira. De CPR FESAN, Lucía Costa Torrado, Iván Fernández González, Inés Miguéns Mariño, Leila Millán Carreira e Ana Muñiz Suárez. Continuamos con FESAN. Noelia Penas Suárez, Fátima Pereira Toubes, Lucía Raña Fraga, Yanira Rodríguez Carballo, Carla Souto Figueira e Aitana Suárez Lorenzo. Acabamos con FESAN, África Suárez Moure, Paula Touceda Pardal, María Tubío Bo, Elena Vázquez Piñeiro, Paula Vázquez Morentín e Sara Vázquez Corral. Do CPR La Grande Obra de Atocha, Paula Cao Delicado. Do CPR Liceo La Paz, Blanca Feijomil Gallego, Carmen López Vilariño, Enzo Mesejo Luengo e Andrea Rodríguez Naya. E do perdón que me comín a de CPR Santa Apolonia, Aitana Díaz Castro.
Tamén do CPR Santa Apolonia, Laura Fernández González, Iria Fuentes Collazo, Alicia Rodríguez Conde. Do Centro de Promoción Rural Fonteboa, Andrea Castro Añón e Noa Fandiño Caride. E do IES a Sardiñeira, Carlota Luna Anguera Zemba. Do IES Agra do Orzán, Alexia Rama Lado e María Suárez Fontao. Do IES Campo de San Alberto, Aitana González Moledo e Daniel Serantes Vila. Do IES Fernando Guirz Suárez, Pablo San Martín Rodríguez. Do IES Lamas de Abade, Andrea Fraga Fernández. Tamén do IES Lamas de Abade, Daniela García Ramallo e Uxía Martínez García. Do IES Macías o Namorado, Anaya Guillín Gómez. Do IES Eusebio da Guarda, Andrés Prada Porto. Do IES Plurilingüe Rosalía de Castro, María Fortes Núñez. E rematamos esta quenda entrando na provincia de Lugo con Nadia Castro García do Politécnico de Lugo. Continuando co Politécnico de Lugo, temos a Mencía Fariñas Gil, Isabela García Murillo, Marián Lesaxi, perdón pola pronunciación, e Noelia Rei Galloso. Do CPR Seminario Diocesano San Lorenzo, Cosme Viana Baliña. E do IES Francisco da Viña Rei, Noé Costolla López. Para pechar Lugo, tamén do Francisco da Viña Rei, temos a Lucía Díaz Covas, Tais Díaz Lagoa e Flavia Fernández Borrazás. Completamos a quenda entrando na provincia de Ourense con Iván Rodríguez Silva, do Centro de Formación Profesional A Carballeira Marcos Valcárcel, e do Centro de Formación Profesional Portobello, Elisha Choudhury Iftkar, perdón pola pronunciación outra vez, e Brais Fernández Salgado. Do CPR San Marcos, Iria Babarro Méndez, María Rita Caride Iglesias, Carla Pérez Muñoz, Martín Senra Pérez e Lara María Sousa Díaz. E cerramos a quenda ca provincia de Ourense, Tania Castaño Barreiro, do Centro de Formación Profesional A Xunqueira.
Continuamos coa Xunqueira, Zaida Leiro Otero. Pasamos ao Centro de Formación Profesional Audiovisual de Vigo con Carolina Rodríguez Trillo, o Centro de Formación Profesional Manuel Antonio con Raquel Álvarez Taboada, Miriam Pérez del Río e Lidia Piñeiro de la Fuente. E, por último, do Centro de Formación Profesional Montecelo, Julia Bazderova Pegalla. Tamén de Montecelo, Lúa González Lorenzo. Do CPR Aloia, Iria Bouza Agulla e Ainhoa Estévez Puente. Do CPR Colegio Hogar a Fundación, Nicolás Santorio Villares. Do CPR FP Montecastelo, Joel Cabaleiro Castro. E do CPR Plurilingüe LAR, Raquel Argibay Cacabelos. Tamén do CPR LAR, Aroa Van de Nogales, Lorena Castro Álvarez, Aroa del Moral San Martín, Eva Mouriño Barros, Inés Rodríguez González e Saúl Varela Hermelo. Do CPR San Narciso, Alejandro Bermúdez Aragunde e Mateo Jiménez Flórez. Do CPR Povisa Formación Profesional, Rebeca Victoria Alves Venceslao Jacob, María Carbó Otero, Óscar Estévez Caride e Alba Fernández Giraldez. Tamén de Povisa, Elba Figueroa Menduíña, Brais Molares López e Andrea Pazos Blanco. Do CPR Sanitex, Daniela Bermejo García e Hugo Fernández Díaz. E de CPR Vivas, Aimé González Pérez. Tamén do CPR Vivas, Lara Otero Loureiro, Selena Silva Hoffman e Rebeca Vázquez Caldarda. Do IES a Xunqueira 2, Aitor Prieto Lusquiños e do IES de Chapela, Noelia González Rodríguez e Ada Zapatero Troncoso. E vamos coa última quenda, que só é de 4.
Do IES Frei Martín Sarmiento, Abigail Parada de Besa. Do IES María Soliño, Antía Vázquez González. Do IES Sampaio, Alba Melendre Alonso. E do Instituto Galego de Formación en Acuicultura, Noelia Canario López. Moitos parabéns novamente a todas e a todos. Os alumnos e as alumnas, dende onde estades, non podedes ver as caras dos vosos pais, das vosas nais, dos vosos irmáns, pero dende aquí vos podemos dicir que son caras de un inmenso orgullo, dunha inmensa felicidade. Imos agora a ver un vídeo breve para que coñezades un pouquiño máis pois que temos na Universidade de Santiago de Compostela. Hai xente que nunca subiu a costa da estación de tren coa maleta a rastro. E xente que non entende que un xoves en Compostela e unha noite de tapas por Lugo valen por unha semana no resto do mundo. E iso nótase. Hai xente que non sabe que unha hora na Conchi é como 2 na casa. E xente que nunca forxou amizades e compartiu silencios e miradas na Intercentros. E iso nótase. Hai xente que non sabe que mellorar a vida das persoas comeza estudando como converter as ideas en solucións que funcionen. E xente que non sabe que a felicidade e a medicina moderna son cousa da química molecular. E iso nótase. Hai xente que non entende que as metas se acadan longo a longo. E xente que non valora que a nosa cultura se proxecta ao futuro. E iso nótase. Hai xente que nunca aprendeu de docentes que son referentes mundiais. E xente que non sabe que somos unha universidade onde tes voz propia. E iso nótase. Hai xente que nunca pensou nunha resi como un sitio onde vivir. E xente que sabe que é xusto ali onde comezan as mellores historias. E iso nótase. Porque hai xente que sente que somos a súa casa sen nacer aquí. E iso nótase. Canto mellor sexa o meu presente, mellor será o noso futuro. A USC nótase. Simplemente unha pequeniña mostra do que somos, do que temos. Todas as persoas que aparecen no vídeo son estudantado e persoal da universidade. Adelaida mencionaba antes o profesor Ángel Carracedo, que era pois, un dos docentes que vedes tamén no vídeo. Estudantado daqui de Lugo, de Compostela, son as nosas facultades, son as nosas bibliotecas, son os nosos laboratorios que agardemos que tamén sexan os vosos no vindeiro curso. Ten agora a palabra, seguindo a quenda de intervencións, dona María Reigosa Castro, concellera non adscrita do Concello de Lugo. María. Buenas tardes a todos y a todas. Rectora, autoridades académicas, representantes de la Universidad de Santiago, docentes, familias y, sobre todo, queridos estudiantes. Es un honor participar en este acto de reconocimiento a los mejores estudiantes de formación profesional. Hoy celebramos vuestro esfuerzo, vuestro talento y vuestra capacidad para abrir camino en una etapa formativa que tiene cada vez más importancia para el presente y para el futuro de nuestra sociedad. En primer lugar, quiero felicitaros. Este reconocimiento no llega por casualidad. Es fruto de muchas horas de trabajo, de constancia y compromiso y también de renuncias. Detrás de cada expediente brillante hay disciplina, ilusión y una voluntad clara de mejorar. Por eso, hoy no solo se premian unos resultados académicos, se reconoce una actitud ante la vida. También quiero felicitar a vuestras familias, que os acompañan, os animan y os sostienen en los momentos más exigentes. Y, por supuesto, al profesorado y a los centros educativos. La formación profesional vive un momento decisivo. Es una vía formativa moderna, exigente, conectada con la realidad y con enormes oportunidades de empleo, emprendimiento e innovación.
Prepara personas cualificadas, resolutivas y capaces de responder a las necesidades reales de las empresas, de los servicios públicos y de la sociedad. Y eso es fundamental, porque el progreso de una ciudad, de una comunidad, de un país, no depende solo de las grandes ideas, sino también de las personas que saben llevarlas a la práctica. Lugo tiene mucho que decir en este ámbito. Nuestra ciudad cuenta con centros de formación profesional que son referentes en sus especialidades. Centros que forman a jóvenes en sectores estratégicos y que están demostrando que desde Lugo se puede competir, innovar y destacar con el máximo nivel. Tenemos una red formativa vinculada al territorio, cercana a la realidad, productiva y con capacidad para generar oportunidades. Y ese vínculo entre Lugo, sus centros de FP, sus empresas, sus instituciones y sus jóvenes es algo que debemos cuidar y fortalecer. Porque cuando un joven se forma, Lugo gana. Cuando un estudiante adquiere una cualificación profesional, Lugo gana. Cuando un centro educativo innova, se abre a nuevas tecnologías y conecta con el tejido económico, Lugo gana. Y cuando el talento joven decide quedarse, emprender o desarrollar aquí su proyecto de vida, nuestra ciudad se hace más fuerte. Por eso, desde el Gobierno municipal, queremos poner en valor la formación profesional como herramienta de futuro. Una herramienta que permite construir trayectorias profesionales sólidas, acceder al mercado laboral con preparación y dignificar oficios, sectores y especialidades que son imprescindibles. Y os animo también a confiar en Lugo. Esta ciudad necesita vuestro talento, vuestra energía y vuestra ambición. Necesita jóvenes preparados, con ideas, con iniciativa y con ganas de aportar. Lugo tiene futuro si cuenta con vosotros. En nombre del Ayuntamiento de Lugo, enhorabuena a todos los premiados. Disfrutar de este día, sentiros orgullosos de lo conseguido y mirar hacia adelante con confianza. Muchas felicidades y muchas gracias. A palabra, José Alberto Díaz de Castro, secretario xeral de Universidades. Reitora da Universidade de Santiago de Compostela, autoridades, profesorado, premiados, familias. Únicamente dúas reflexións de cosas que se comentaron anteriormente, pero que me parece que hai que facer un pequeno recordatorio. O primeiro se falou antes, pero estamos nestes momentos na era da formación permanente ao longo da vida. Isto que quere dicir? Que a separación, os camiños para chegar ao coñecemento e para manter actualizados os coñecementos dá igual por onde empeces, dá igual o camiño que collas, o importante é sempre avanzar adquirindo, afondando coñecementos que, sobre todo, que sexan aplicables á túa vida profesional. É dicir, a formación profesional, a universidade, os ensinos online, as microcredenciais, os cursos de formación a calquera idade, é dicir, sempre hai que seguir aprendendo, puesto que estamos nunha era que, a diferencia da miña, chegabas á universidade ou fora dela, tiñas un título e con ese título prácticamente podías chegar, senón a idade de xubilación, pero casi. Non había novos coñecementos esenciais, non entraba nada con rapidez, e se entraba algo sería de forma pausada, tranquila, que dando tempo a adaptarte rapidamente. Agora o mundo cambiou totalmente, se traballa en rede, en equipos, se cambia de profesión, o contido da túa profesión hoxe, dentro de 10 anos, serán outras tarefas, outros coñecementos que se necesitan. Un pouco este é o mundo en que estamos e que vai a seguir acelerándose cada vez máis. Todos, cando comenzastes a FP, pois seguramente a inteligencia artificial era algo do que se falaba, pero ni moito menos estaba no teléfono móvil que se usaba, ou se prácticamente imprescindible.
cambia a maneira de traballar, se necesita en case todos os postos de traballo, a nivel, por exemplo, educativo, pues vai a cambiar de forma rápida pues todas as maneiras de estudar, de examinarse, de avaliar os coñecementos, etc. É dicir, o mundo cambia cada vez máis rapidamente, hai que adaptarse e dá igual por onde entremos ou por onde interconectemos o tipo ou o nivel de ensino. O que sí hai que facer é formarse, porque senón quedaremos obsoletos moi rapidamente. E a outra cuestión, puesto que isto é un acto non só de rematar un período de formación educativa, senón que é un acto de recoñecemento ao traballo feito, o labor de estudo continuo durante anos. En este sentido, esta mentalidade de pensar a longo prazo, de manter ese esforzo sostido no tempo, tamén é moi importante, posto que tamén é moi necesario no mundo actual. Están botando, me parece que en Netflix, dous documentais moi interesantes, un sobre a vida de Rafa Nadal e outro sobre os primeiros anos, posto que todavía é moi xove, de Alcaraz. Un é Rafa e outro é Alcaraz a miña maneira. Bueno, pois, se consideramos que a nosa vida laboral é como a carreira dun tenista, aí, se vemos ese documentais, vemos que hai dúas actitudes. Unha de pensar a longo prazo, que é a de Nadal, outra de pensar máis a curto prazo, que é a de Alcaraz, e non quero decir nada malo de Alcaraz, pero seguramente o que quedará máis na historia será Nadal. Por qué? Porque pensaba toda a súa vida tenística en ter un obxectivo, en sufrir continuamente para acadar este obxectivo. E, ademais, non tiña ninguna excelencia tenística, non tiña os mellores golpes, o mellor saque, a mellor volea, senón era moi bo, pero non era o mellor. Sin embargo, tivo máis lesións que ninguno, prácticamente, e así todo quedou como un dos mellores tenistas da historia. Alcaraz ten moitas máis cualidades innatas físicas que Alcaraz. Seguramente non vai a chegar a obter o mesmo número de títulos que Nadal, porque é unha cuestión de mentalidade, de sacrificio, de non pensar en unha satisfacción inmediata. Na vida pasa o mesmo, é dicir, a vida é moi longa, pasan moitas cousas e hai que saber, pensar, reflexionar, volver a adaptarse ao futuro, sufrir no determinado momento e, polo tanto, esa é a actitude que, de unha maneira a máis curto prazo, todos os que estades aquí levades facendo varios anos. É dicir, fixar un obxectivo, adquirir coñecemento, sobrepasar problemas co profesorado, co temario, con algún exame que saiu mal, pero manter sempre o rumbo, tratar de facer cousas, analizar por que saiu mal e volver outra vez a carga hasta obter a recompensa de un dos mellores expedientes, neste caso de FP. Esa actitude é a mellor que hai que ter ao longo da vida. O outro permitirá períodos brillantes pero curtos, pero a vida é moi longa e pasan moitas cousas, e moitas etapas, moitas situacións personais, familiares, etc. E, polo tanto, a mentalidade de todos vosotros xa tedes pensar a medio e a longo prazo, sacrificarse en determinados momentos por outras cosas máis placenteras, pero manter o obxectivo sempre o resultado final. Xa o tedes que manterlo no resto da vida. Moita sorte e felicidades polo voso esforzo.
secretario xeral, vicerreitores, concelleira, autoridades, representantes dos centros, profesoras, profesores, familias, estudantes. Quero comezar novamente trasladándovos a nosa máis sinceira noraboa a todas e a todos os que hoxe recibides este diploma. Hoxe celebramos os vosos excelentes resultados académicos, pero tamén algo que vai máis alá das cualificacións. Celebramos o esforzo, a constancia, a capacidade de superación e o compromiso que vos trouxo ata aquí. Sabemos que detrás de cada expediente de excelencia hai moitas horas de estudo, de traballo e de dedicación. Hai momentos de satisfacción, pero tamén dificultades que foi preciso superar. Por iso, este recoñecemento ten un valor especial, porque acredita non só que aprendestes, senón tamén a vosa capacidade para perseverar e dar o mellor de vos. Permitídeme tamén que amplíe esta felicitación ás persoas que vos acompañaron ao longo deste camiño, ás profesoras e profesores que contribuíron á vosa formación con coñecemento, profesionalidade e vocación educativa. O labor docente deixa unha pegada que moitas veces vai máis alá das aulas e dos contidos académicos. Axuda a descubrir capacidades, a desenvolver confianza e a abrir horizontes. E as familias que estiveron ao voso lado nos momentos de esforzo e tamén de incerteza, porque detrás de cada estudante hai sempre unha rede de apoio, de confianza, de afecto, que resulta fundamental para alcanzar as metas que un se propón. Este recoñecemento tamén vos pertence. Hoxe celebramos, ademais, unha circunstancia que ten un significado especial. Vos completastes con éxito un ciclo de formación profesional e decidistes continuar ampliando a vosa formación, presentándovos as probas de acceso á universidade. Quero dicirvos con toda a claridade que chegades á universidade cunha preparación sólida e de gran valor. Os ciclos superiores de formación profesional proporcionan coñecementos especializados, competencias técnicas e unha importante experiencia de aprendizaxe orientada á práctica e resolución de problemas reais. Son ensinanzas que vos achegan á realidade profesional dos distintos sectores productivos e que vos dotan de capacidades moi apreciadas na sociedade actual. Por iso, quen accede á universidade desta formación profesional non chega a un territorio descoñecido. Chega cunha base formativa valiosa, cunha experiencia de aprendizaxe madura e cun conxunto de competencias que constitúen unha magnífica preparación para afrontar con éxito os estudos universitarios. En particular, neste campus de Lugo, que conta cunha excelente oferta formativa e que está a consolidar un sistema investigador arredor do proxecto de especialización do Campus Terra, sabemos ben da vosa valía. Afortunadamente, hoxe entendemos, mellor ca nunca, que os itinerarios formativos non son camiños pechados. A educación, como xa se ten dito ao longo deste acto, non é un proceso continuo no que cada etapa achega coñecementos, competencias e experiencias diferentes. A formación profesional proporciona unha preparación especializada, próxima á realidade profesional e moi conectada coas necesidades da sociedade. Pero a universidade, pola súa banda, permite afondar nos fundamentos do coñecemento, desenvolver a capacidade investigadora, incorporar novas perspectivas e liderar os procesos de innovación que transforman o noso mundo. Son formacións con identidades propias, pero profundamente complementarias. E vos representades precisamente esa complementariedade. Persoas que xa adquiristes unha valiosa preparación profesional e que agora decidides seguir ampliando horizontes a través de estudos universitarios. E que pode aportarvos a universidade? Pode aportarvos novas ferramentas para comprender a complexidade dos problemas, capacidades para analizar situacións desde diferentes perspectivas e oportunidades para participar na xeración do novo coñecemento. Vivimos nun contexto de transformación permanente. Os avances científicos e tecnolóxicos suceden a gran velocidade, aparecen novos desafíos sociais e ambientais e as profesións evolucionan constantemente. Neste escenario, a capacidade de aprender ao longo da vida convértese nun dos recursos máis valiosos que podemos posuir. A universidade é precisamente
un espazo para cultivar esa capacidade. Un lugar onde non só se aprenden respostas, senón tamén a formular boas preguntas, onde se desenvolve o pensamento crítico, a creatividade e a vontade de seguir explorando novos camiños. Se finalmente decidides continuar a vosa formación na Universidade de Santiago de Compostela, atoparedes moito máis que unha institución de educación superior. Atoparedes unha universidade con máis de 5 séculos de historia, pero plenamente comprometida cos desafíos do presente e do futuro. Unha universidade que é tamén un dos principais polos de investigación e innovación de Galicia. Atoparedes grupos de investigación que traballan na procura de solucións para retos relacionados coa saúde, a sustentabilidade, a transformación digital, a cultura ou o desenvolvemento económico. Atoparedes laboratorios, proxectos internacionais, programas de emprendemento e oportunidades para participar activamente na creación do coñecemento. Pero, sobre todo, atoparedes unha comunidade. Unha comunidade formada por milleiros de estudantes, profesoras e profesores, persoal investigador e profesionais que comparten a curiosidade por aprender, a vontade de avanzar e o compromiso de contribuir a unha sociedade mellor. A universidade é un lugar onde se adquiren coñecementos, pero tamén onde se construen relacións persoais e profesionais que acompañan toda a vida. Un lugar onde cada persoa, onde cada un e cada unha de vós pode descubrir novos intereses, desenvolver o seu talento e trazar o seu propio camiño. Hoxe celebramos o que xa acadastes, pero tamén celebramos todo o que está por vir. Este diploma que recibistes recoñece o esforzo realizado ata agora, mais representa tamén un convite a seguir avanzando, a seguir aprendendo e a seguir confiando nas vosas capacidades. Galicia necesita do voso talento, necesita profesionais preparados, persoas curiosas, innovadoras, comprometidas. Necesita persoas capaces de construir oportunidades para sí mesmas e para a sociedade da que forman parte. Estou convencida de que moitas das persoas que estades hoxe aquí teredes un papel destacado no noso futuro. Parabéns polo camiño percorrido, parabéns polo mérito acadado e moita sorte na etapa que agora comeza. Moitas grazas. Con isto rematamos este acto. Moitísimas grazas a todas e a todos. E agora teremos ocasión de charlar un pouco e que nos contedes tamén as vosas inquedanzas. Moitas grazas. Perdón, un minutiño, perdonade que interrumpa, por favor, é tradicional ao acabar este acto facer unha foto de familia na praza de veterinaria, entón, por favor, non vos vaiades, vade para a praza para facer esa foto que nos lo acaban de recordar os fotógrafos. Grazas.